longo da historia, o Celta contou con moitos xogadores carismáticos. Todos tiñan en común unha característica. Todos eran xogadores que o seu rendemento no terreo de xogo era absolutamente indiscutible. Eran estrelas que brilaban dentro do terreo de xogo e que fora do campo, coas súas actitudes, incluso dentro del, se gañaban pois o cariño da afección, no? O que se chama xogadores carismáticos, pois que todos lembramos nos últimos anos, bueno, pois que o lembre, non? Pois seguramente Vicente, Pachi Salinas, Gustavo López, bueno, ahora Iago Aspas, xogadores que unían a un gran traballo dentro do terreo de xogo, a un gran rendemento dentro do campo, unha actitude fora del que era do agrado da maioría da afección, da maioría dos afeccionados, non? Eso cambiou radicalmente coa chegada de John Guidetti ao Celta. Guidetti é un xogador que chegou sin... non o coñecíamos aquí, non era coñecido para o gran público. Era un futbolista que estuvo no Manchester City, pero non tuvo demasiadas oportunidades. Triunfou, eso sí, no Feyenoord fai unhas cuantas temporadas, e viña de facer unha boa tempada no Celtic de Glasgow, pero non tiñamos maiores referencias del. Como digo, o gran público non tiña grandes referencias de Guidetti, pues non deixaba ser un xogador que chegaba a custe cero, un futbolista sueco que proviña do City, e pouco máis sabíamos, non? Sin embargo, non tardou moito en gañarse o cariño da afición, e ademais gañouno por lógica pura, non? Porque é un futbolista que ten personalidade, que ten carisma, nunca mellor dito, e que se gañou o público, o gran público, moito antes de dar un bon rendemento no terreo de xogo, non? Lembremos, por exemplo, a súa chegada a Vigo. Había rumores na prensa sobre a posibilidade de que Guidetti chegase, se falaba de que o Sevilla tamén estaba intentando fichalo en ese momento, e mentras tanto, houve unha serie de días nos que, bueno, pues, xa digo, esos rumores que comenzan e que se dice, bueno, está cerca, está pequenos flecos, non? Bueno, esa historia tantas veces repetida e non sempre con final feliz. Pois mentras todo eso sucedía, el tomábase cañas na Praza de Compostela con toda a tranquilidade do mundo, non? É un tipo diferente, non? Un tipo que nada máis chegar a Vigo, pois pinta non, empapela o seu garaxe con fotos de Balaídos, como se emulando, digamos, de algún modo o estadio de Balaídos, o seu novo estadio. Bueno, detalles que fixeron gañarse a afección desde o principio, non? E ademais é un xogador que tiña unha característica moi particular, e que viña acompañado dunha canción. Pronto descubrimos que tiña unha canción que fixo un grupo sueco a raíz da victoria da selección sueca na Eurocopa, bueno, en eso, durante ese tempo, non? Guidetti tamén tiña moita personalidade, evidentemente. Guidetti é un xogador que vaya por onde vaya, pois vai a deixar pegada, non? E por suposto, no seu país natal deixouna e sigue deixando. E dedicaronlle esa canción, ese famoso cántico que, cando marca goles en Balaídos, o poñen en megafonía e todos máis ou menos a coñecemos, que máis e que menos a coñece, que a cantan as orquestas nas festas nas verbenas do verán. É dicir, unha cousa que trascende, digamos, o que é o futbolístico para pues, meterse de cheo no que é o ámbito social bueno, pues, transformar, digamos, o que é un xogador, o que é a figura dun xogador en algo máis que eso, non? Vímolo ademais este ano en moitos colexios. Iniciábamos este programa con fotos de Guidetti e esa canción de fondo cantada por alumnos de un colexio de Vigo. Vimos durante estas navidades, nas festas que se fan nos coles, como cando sonaba a canción de Guidetti era pois increíble, de verdade, emocionaba ver como todos os nenos ao unísono cantaban a canción de Guidetti, saltaban co ritmo da mesma. Non deberíamos deixar de pasar por alto a forza que pode ter esa canción, non? A forza congregadora de celtismo, non? Moitas veces díxeno medio en broma, medio en serio, que a canción de Guidetti, ou Guidetti e a súa canción, iban a facer máis polo celtismo que Mostoboi, Carpen e Maciño xuntos. E non me refiro, non falo do que fagan no terreo de xogo, que eso é indiscutible, evidentemente, que esos tres, pois tardaremos moitos anos seguramente en ter xogadores desas características. Refírome ao potencial que ten esa canción para xenerar celtismo, é dicir, para crear novos celtistas.
Moitos nenos pequenos en Vigo a día de hoxe posiblemente se acheguen ao Celta a raíz desta canción. E a raíz, por suposto, tamén, porque non basta a canción, é dicir, está a figura de Guidetti, todo carisma, quen pode unir, é dicir, esa canción máis ese xogador, máis o que faga no terreo de xogo, que non é un xogador que seguramente ahora mesmo este no top de xogadores históricos, ni moitísimo menos, pero, bueno, aporta as súas cousiñas dentro do terreo de xogo, marca os seus goles, bueno, eu creo que é un xogador que non se lle pode discutir neste aspecto, podría, evidentemente, hai xogadores que o están facendo mellor, obviamente, pero creo que pouco lle podemos discutir a Guidetti, pero ademais ten detrás esa forza, como digo, de chegar a un colexio que todo o mundo coñeza, que iso é algo que non é fácil a día de hoxe, que a contaminación que hai con Barcelona, con Real Madrid, é moi complicado que un xogador teña esa presencia entre os nenos, e creo que vai ser moi importante. Temos que aproveitar ese impulso de Guidetti para que os nenos se acheguen ao Celta, se acheguen a Guidetti, por suposto, se acheguen ao Celta e se queden aquí, non? Porque ao final o futuro dun club, o futuro dunha entidade básase tamén no número de clientes que teña, clientes entre comillas, todas comillas que queira despoñer, pero todos nós que somos seguidores do Celta somos un cliente de unha empresa. E evidentemente, cantos máis clientes teña unha empresa, mellor lle vai a ir, non? Eu creo que Guidetti ten unha capacidade de captación de novos clientes que non vai ter ningún outro xogador. Quizás Aspas, non? Porque pero o de Aspas é un tema aparte, porque estamos falando de un xogador un auténtico marciano dentro do que é a historia do Celta, por moitas cousas, por ser de Moaña, por o seu rendemento, polo seu xogo, bueno, por moitísimas cousas. Pero Guidetti ten tamén esa capacidade e creo que non a deberíamos obviar. Por eso que cando se fala da posibilidade de que Guidetti marche, pareceme que sería dramático que Guidetti se marchase. E máis alá, porque evidentemente un club, sobre todo un club deportivo, ten que mirar o aspecto deportivo, evidentemente, e aí é onde entran moitos factores en xogo. O club ten que ver que decisión tomar, e despois tamén está que o xogador conte para o adestrador de turno, etcétera, etcétera, etcétera. Pero cantos máis anos este Guidetti no Celta, cantos máis anos consiga seguir enamorando a algún neno do Celta, mellor irá o clube no futuro. Espero que isto non vos parezca unha tontería, a mí non me parece. A mí pareceme trascendente ter xogadores así. Eu creo que, de feito, é dicir, os clubes ciméntanse en historias así, ciméntanse en xogadores que de algún xeito cambian. A maioría das veces cambian no terreo de xogo, pero non só se pode cambiar a historia no terreo de xogo, senón tamén incluso fora del. Por tanto, non debemos subestimar o potencial de Guidetti en este aspecto. E ademais, creo que o club podría facer un poquinho máis no que é a captación de nenos. É moi complicado, o entorno é moi complicado. Evidentemente vivimos en unha época na que, bueno, pois Cristiano Ronaldo, Messi son tan xigantes, digamos, que prácticamente non deixan medrar nada ao seu alrededor. É dicir, dan tanta sombra que non medra nada ao seu alrededor, e por iso custa moito para os equipos locais, o Celta e outros equipos, costalles moito sair a flote. Por iso, xogadores como Guidetti, a canción de Guidetti, pois eu creo que vai dar moito Celta no futuro, é algo que se verá a longo prazo, pero agardo que esos nenos que agora cantan a canción de Guidetti con entusiasmo se acheguen ao Celta, que o Celta lles facilite que se acheguen a él, e que dentro de 10-15 anos sigan sendo do Celta, aínda cando xa non este Guidetti ou cando non estén outros, pero xa estén, digamos, inoculados pola fiebre celeste, non? Esa é a idea, que o Gallá sexamos cada vez máis. Evidentemente, se este ano gañamos a Europa League, pois eso servirá máis que 10 Guidettis, pero mentras non se gañan esos títulos, é bon tirar deste tipo de situacións. É todo por hoxe. Quero agradecervos, que a veces non vos lo digo, pero quero agradecervos que estedes aí, quero agradecervos pois, as visitas que temos, que realmente nos enchen de orgullo, ¿no? Creo que empezamos isto dun xeito pois moi modesto, moi humilde, así seguimos, tampouco agardamos convertirnos en Auronplay nin en Rubios, pero bueno, levamos a máis de 700 suscriptores, temos ese obxectivo dos 5.000, se chegamos sortearemos unha camiseta entre todos os nosos suscriptores,
E se non queredes esperar a que remate o ano, tedes outra opción tamén para conseguir unha camiseta do Celta. Neste caso estamos preparando un vídeo para animar o equipo de cara a eliminatoria de cuartos de final contra o Genk da Europa League. Todos aqueles que nos envíen un vídeo con unha frase de apoio, máximo 15 segundos de duración, que inclúe unha frase de apoio ao equipo, entrará en un sorteo dunha camiseta do Celta oficial desta temporada. Así que, bueno, tedes esa opción agora, e se non, cas 5.000 suscripcións, que a ver se o conseguimos. É difícil, pero non hai reto, nunca hai reto demasiado complicado. Pois nada, un saudiño a todos. Dadelle a me gusta se vos gusta este vídeo, agardo que sí, e se non, pois non lle deades. Mentras non volve a competición, que todos estamos agardando por ela, pois como sempre, sede moi moi felices.